Boas estresadas, somos Antía e Alberto e volvemos un día máis ca sección Non se estrese. Neste vídeo imos falar sobre un tema que surgiu a partir da lectura dun libro. Bueno, digamos que un día estaba lendo sobre as barbaridades que lle facían as mulleres para preservar a súa virxindade e dixen, bueno, pues vamos a comprobar todas estas. Para comezar, temos que distinguir entre realidade e ficción. Por que vos digo isto? Porque a miúdo se ode falar dos cintos de castidade usados na Idade Media para preservar a virxindade das mulleres mentre non estábamos maridos. Fake! Hoxe en día, sábese que é un mito. Falase moito deles en textos, pero dunha forma metafórica, é dicir, do que están falando é de preservar a virxindade da muller. Pois menudo timo. Logo os cintos de castidade dos museos que chirín que son da Idade Media son falsos. Pois a investigación histórica concluiu que sí, que os que vemos expostos nos museos son réplicas moi posteriores á Idade Media, é dicir, están feitos a modo de chiste de mal gusto da época. A ver, usemos un pouco a cabeza. Se unha muller se quedase cun cinto de ferro na vulva, mentre o marido se ia á guerra, ca chave, non credes que non tardaría moito en morrer dunha infección? Igual habría que recordar que os métodos de hixiene do momento non son como os de agora, nin os tempos. Si, o que quero decir é que non se duchaban todos os días. Infeccións de uriña, entre outras, non había antibióticos, non se cura, polo que, a ver se adiviñades, finalmente, morres. Imaginades vos a unha muller esperando o seu marido que vai á Guerra Santa, en plan Legolas na peli Reino de los Cielos, quero decir, Orlando Bloom. Como vedes vos que acabaría eso? Así como o cinturón de castidade era un fake, o de emparedar a unha muller infiel, non. Como se pode ver na serie, no libro La Catedral del Mar, a nai de Joanet foi emparedada. Houve poucos casos, pero sí que se deron. En que consistía? Pois, bueno, a unha muller que se lle consideraba infiel era metida nun habitáculo de 4 paredes con a súa fiestra. Non había porta, así que non podía sair. Pero que amables eran, porque nos deixaban respirar e recibir comida. Que non parece suficiente? Pois na España dos Austrias, se unha muller infiel era pillada co seu amante, o marido podía matala tanto a ela como ao amante e non era considerado un delito. E preguntaredes vos que pasaba cos homes adúlteros. Pois, en realidade, eu creo que xa moi imagino. No título 4 do Fuero Judo en 1241 tratabase especificamente o delito de adulterio, que era só imputable ás mulleres infiéis e aos amantes destas. Polo tanto, non se imputaban aos maridos. Eso quere dicir que as mulleres eran e son consideradas posesións. Se avanzamos no tempo e facemos parada durante a dictadura franquista, a muller dependía sempre dun home. Pai, irmán, bla, bla, bla. Ata chegar ao marido. O adulterio por parte das mulleres foi un crime moi perseguido durante os 40 anos que durou a dictadura. E, de feito, foi un delito ata o 26 de maio de 1978, en plena transición e durante o goberno de Suárez. O artigo do Código Penal vixente durante a dictadura franquista referido ao adulterio decía: o adulterio será castigado cunha pena de prisión menor. A muller casada que xace cun home distinto do seu marido comete adulterio e a quen xace con ela. Non se imporá ningunha pena polo delito de adulterio salvo en virtude do marido agraviado. Como vedes, ao longo da historia, existiron unha gran cantidad de exemplos de como se intentou coartar a sexualidade das mulleres. Esperamos que vos gustase o vídeo. Se vos gustou, dadle a like e suscribidevos.